no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O berberecho levaba prácticamente 5 anos desaparecido da ría de Arousa. A marteilia provocara unha alta mortaldade do bivalvo, acabando cun dos principais recursos dos pósitos arousáns. Dende aquela, os responsables das confrarías afanáronse na recuperación da especie. Este ano que os esforzos comezaran a dar os seus froitos con presenza de berberecho en toda a ría, un novo episodio de mortaldade masiva dou o traste coas súas expectativas. A espera de que o Intecmar realice as analíticas das mostras recollidas, as causas da morte do berberecho non están claras, aínda que podería tratarse novamente da marteilia. Nós en xaneiro tiñamos unhas expectativas de ter unha boa campaña de berberecho, porque iso conleva de non estar machacando outras especies, e máis que despois o berberecho iba a ablandar o terreo, pero non, ou sea, xa mediados de febreiro, finales de febreiro, xa empezamos a ver mortandade, xa mandamos a analizar mostras. Pasa que creo que esas primeiras mostras ou a máquina non fixo análisis ou se perderon, e agora tamén a finales de marzo mandamos as seguintes mostras para analizar ao Intecmar. Creo que iso que debe levar alá un mes e pico. Estamos esperando respostas, pero máis seguro que sea a martelia. Na Pobra calculan que un 80% do berberecho que xa acadaba a talla comercial desapareceu. Na mesma situación están outras confrarías como Rianxo ou Cabo de Cruz. Xa falando tamén cos homólogos que teñen en Rianxo en Cabo de Cruz, tanto Raquel como Miguel tamén xa me están dicindo que en zonas que lle morreu todo, 100%. E nós estamos que na praia dos Rapusiños morreunos bastante, eu calculo que son un 80% da produción, e iba a ser un ano bastante xeitoso. Nos areales estáse aguantando un pouquiño máis, pero tamén xa se está vendo algún morto. Aínda que esta campaña de berberecho dase prácticamente por perdida, as confrarías confían en que o próximo ano comece a recuperarse a produción. Espero que po ano volva a haber recrutamento e volva a ser resistente. Por exemplo, ainda hai exemplares agora, como os que están agora aquí postos na lonxa, que ainda están vivos e aguantan, pero claro, tiña que aguantar todo, non solamente tiña que aguantar o 10 ou 15% do berberecho, tiña que aguantar todo, e non só na nosa playa, en todas as playas da ría, porque iso era a riqueza. Se hai berberecho, hai ameixa, se hai ameixa, hai de todo. Mentres tanto, o Intecmar traballa dende hai varios anos nun estudo para conseguir un berberecho resistente á marteilia, o parásito que provoca a morte do bivalvo. Xa están en marcha os traballos de construción dos pantaláns para as embarcacións pesqueiras no peirao de Oxufre. Tras o traballo na fábrica, agora se están a instalar os módulos na zona. Agora está xa coa pontona que vedes as nosas costas o traballo de hincado destos pilotes. Eu creo que isto é a primeira fase do que é un proxecto ambicioso de reordenación da dársena da Illa de Arousa. Agora son as embarcacións menores, pero tamén está xa o expediente de contratación dos pantaláns de cuarta lista das embarcacións mexilloeiras xa tramitándose ese expediente de contratación. A actuación conta cun orzamento de 700.000 euros e dará servizo a 300 embarcacións pesqueiras que se ordenarán en 3 filas de pantaláns. Esta capacidade dá resposta á demanda actual de prazas e permitirá cubrir necesidades futuras. E aproximadamente 200 e pico son de 6 metros de eslora e despois hai 2 ou 3 plazas con dimensións maiores, porque lóxicamente cando se redactou o proxecto, cando se fixeron as consultas correspondientes coa cofradía e co sector mexilloeiro, pois había algunhas embarcacións que teñen as dimensións maiores e xa tamén se lle vai a dar
digamos, cabida. Deste xeito, Portos de Galicia atende unha demanda da Confraría de Illa de Arousa. O patrón amosouse satisfeito cos traballos e pediu a colaboración dos mariñeiros ante as posibles molestias que poidan xerar as obras. Sei que haberá inconvenientes para as distintas embarcacións no traslado un lado para outro, haberá un impasse aí que claro, non haberá sitio para todo o mundo, pero bueno, hai que ter paciencia, montar as cousas pouco a pouco, e que cada persona vaya ao seu posto de que lle toque unha vez estea acabada a obra. Calcúlase que os traballos estarán rematados nun prazo de 3 meses. Principalmente cangrexo, estrela de mar e corneta. Estas son as especies depredadoras que afectan o marisco, polo que a confraría se afana na súa retirada. 2 operarios traballan arreo para retirar unha media de 400 kilos diarios e garantir así a presenza de abundante marisco de talla comercial de cara á próxima campaña, que previsiblemente abrirá en setembro. Estamos collendo depredadores tamén, empezamos xa en abril, tan pronto acabamos a campaña en marzo, pois xa empezamos con 2 operarios a levar 600 nasas a coller estrela de mar e corneta e cangrexo, e, bueno, están quitando sobre 400 kilos diarios, e, bueno, non baixar a guardia, como todos os anos, unha vigilancia estricta sobre os depredadores, para que, porque, bueno, as perspectivas son moi boas, sabe todo o mundo, pero non hai que baixar a guardia, e ojalá que non haxa riadas, nin toxinas ao empezo, porque queremos empezar en setembro, porque hai moito marisco, moito berberecho, xapónica tamén, cría de babosa e fina, e, bueno, estamos tamén moi contentos porque as perspectivas son moi boas, e ver se hai que ter suerte no inicio da campaña, que non veñan toxinas, nin riadas, non, en outubro e novembro. A intención da confraría de cara aos meses de verán é aumentar os controis nos areais, incorporando 2 vixilantes máis para evitar tamén a acción dos furtivos. Agora vamos reforzar con 2 vixilantes máis en xuño, con 2 vigilantes titulados para o furtivismo, non detectamos moito furtivismo, pero nós sempre reforzamos a vigilancia para non baixar a guardia sobre eso tamén, e, bueno, paso o verán e xa empezamos outra vez. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Sempre vemos o atún na lata, pero non sabemos como é o peixe, excepto que veñamos ou aquí ou unha peixería, senón... Para evitar precisamente isto e que os cativos coñezan perfectamente como son os peixes e os saiban diferenciar, existe a campaña de ámbito europeo Quere o teu mercado, unha iniciativa que, entre outras cousas, está levando ás prazas de abastos de Galicia os estudantes de cada municipio. Esta mañá os alumnos do CEIP Arealonga de Vilagarcía coñeceron de preto o funcionamento e os produtos que se poden atopar no seu mercado, e a xulgar por lo que aprenderon, as mestras foron de primeira. Para ver como son os peixes, porque nas latas donde los compramos son diferentes, e aquí nos enseñan como son normalmente cando los pescamos. Pois encántame vir aquí e comprar coa miña avoa. Tarourara, en as alguiñas, ahora non sei máis. Como son, si son venenosas ou non, si te pican ou non, ou si te pican, están en distintos lugares, como en la arena, na auga ou nas rochas. Hai peixes que se camuflan polo chan, pola arena, e que pode comer desde, por exemplo, va un peixe por arriba e el, como está camuflado, pode saltar e comelo. Claro, sobre todo os peixes grandes que lle chaman máis a atención. Uns os coñecen xa e outros non os coñecen, pero bueno, lle chaman os peixes grandes, e este como pesca, e isto para que é, e este como se chama, sabes? O sea, lle chama a atención
Claro, o que non suelen ver a menudo. A visita escolar busca potenciar os mercados locais e desenvolveuse en Vilagarcía a través da Concellería de Promoción Económica. Dámolle a entender primeiro cal é o mueble da plaza, conocer as instalacións, saber que produtos se venden na plaza, ter directamente unha relación cos concesionarios e usuarios da plaza e, sobre todo, darlle a conocer os produtos de calidade frescos e demais que se venden dentro da Plaza de Bastos. Ver o mercado, coñecer a súa disposición e funcionamento é parte da actividade, pero tamén un dos obxectivos é incidir nos bons hábitos de alimentación dos nenos. O próximo venres, este mercado vilagarcián volverá a acoller os cativos deste colexio de Area Longa e tamén os de San Francisco, Rosalía de Castro e Alomba. Pan. E que máis? Atún. Pumpo. Mejillones. Que é o que máis te gusta de todo eso? Hai pumpo. Jesús e os seus amigos de infantil téñeno claro a hora de elixir o seu prato favorito desta mañá, pero xa sabemos que cando chegamos á mesa posta, calquera menú sabe mellor, porque esta mañá os que realmente traballaron e cociñaron os pratos nesta xornada gastronómica do Colexio Público de Rubiáns foron eles, os maiores, os de sexto. Estivemos cociñando produtos da nosa mar, da Ría Galega, mexillóns, polvo, outras diferentes formas de cociñar os que son a feira, o polvo a feira e así. Estivemos facendo a vinagreta, despois untamos pan con paté casero e fixemos polvo. Baixo o lema, o chef de Rubiáns, que pouco ten que envexar os Estrella Michelin, este colexio público vilagarcián celebrou o Día Europeo do Mar, con actividade na que as receitas con produtos do mar foron as protagonistas. O que fixamos foi que os nenos de sexto, que son os maiores, baixaron xa a primeira hora, así como viñeron entrando, xa foron cortando pan, un grupo de 5, outros iban facendo o paté de atún, misturando a maionesa que trouxemos co atún que nos cederon, outros picaron a cebola e o pemento, outros limpiaron o mexillón, viña xa desconxelado e viña sen a cuncha, pero bueno, cada un tiña a súa tarefa. Pero estes pequenos grandes chefs tiveron a axuda dun profesional. Ricardo Santamaría, xerente do local La Malquerida e presidente de Aitubi, a Asociación de Hostaleiros de Vilagarcía. Fixemos un pulpo á plancha, fixemos un previño con cebola e allo, cebolla e aceite de pimentón. A idea era facelo con alliño e aceite, que queda moi rico, pero bueno, non pasa nada, que sempre se saca algo. E logo o que fixemos foron uns mexelóns encebolados. Botamos un poquinho de ceboliña na sartén, deixámosla pochar e botamos os mexelóns encima. É moi xinxeliño, pero tamén unha forma de facer un plato distinto para os rapaces que vexan que a cociña é moi xinxela, que non é nada complicado. Espaguetis e macarrones. Son difíciles os espaguetis, non? Un pouco. Como os fas ti? Cal é a túa receita? Los pongo en la sartén. E que lle botas? Tomate y un poquito de sal. Y tamén un pouco de carne. Algúns xa teñen en mente cal será o seu prato estrela cando se convirtan en chefs profesionais. De momento, a parte preferida para todos eles chegou ao final da xornada cando puideron degustar os pratos elaborados, sobre todo porque saben apreciar os deliciosos produtos cos que nos agasalla o mar. O relatorio O mar na historia de Galicia, que tivo lugar no sexto edificio, serviu como botadura do encontro de embarcacións tradicionais que terá lugar en Combarro do 29 de xuño ao 2 de xullo. E eu creo que cando a Federación pois veu a plantexar que se na Deputación podíamos colaborar pois co encontro, eu creo que atoparon, polo menos na miña persoa, e Manolo pode dar fe, eu creo que atoparon unha colaboración extensa e eu creo que vai a dar froitos pois cun encontro que esperemos que acade os éxitos maiores que poda acadar. Unha cita que converterá Combarro na capital do mar.
para o encontro de embarcacións tradicionais de Galicia que ven sendo a gran celebración da cultura do mar e dos ríos de Galicia. É o evento máis importante que se realiza no país, mesmo que se realiza en toda a península. Non do tamaño de algúns que se realizan en Europa, pero sí que acadou unha dimensión extraordinaria desde o 93 que comezamos coa primeira edición. O obxectivo do encontro é o mesmo, porque naceron ao mesmo tempo, que alenta a existencia da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, agora chamada tamén Culturmar. Non é outro que a salvagarda do patrimonio marítimo e fluvial de Galicia. A través destes encontros, Culturmar pretende poñer en valor sectores como a carpintería de Ribeira, a velaría, os efectos navais, artesáns e protexer, conservar e divulgar o patrimonio marítimo galego. O Club de Remo Vilaxoán converteu a botadura da súa nova traíña nunha festa para todos os veciños. A embarcación leva por nome o da patroa do pobo, Virxe do Carme, e supuxo un investimento próximo aos 36.000 euros. En este tiempo, nuestro objetivo era potenciar la base y crear un proyecto de futuro. Para ello, pasito a pasito, hemos ido dotando al club de los barcos necesarios para que los niños fuesen creyendo en nuestro proyecto. Y la verdad es que hemos multiplicado el número de licencias ostensiblemente. Dende que Rogelio Tarrío tomou a presidencia do club hai 3 anos, potenciar a base un dos seus obxectivos, unha meta que están a conseguir, como se demostrou no Campeonato de España de Bateis celebrado hai un mes. En el Campeonato de España celebrado en Sestao este año, donde tengo que confesar que me sentí el presidente más envidiado y admirado por presentar 5 embarcaciones, algo que ningún club de España pudo igualar. Todos os asistentes, veciños e autoridades só tiveron loubanzas para o traballo dun club que Vilaxoán sente como propio, tamén para os valores que representa o deporte do remo: sacrificio, constancia, compañeirismo, perseverancia e competitividade limpa. La frase más utilizada y demostrada dice que el remo es un deporte de ricos practicado por pobres. Los barcos suponen unas inversiones en muchos casos inalcanzables y en otras un sobreesfuerzo de trabajo y lucha para los de siempre. O acto rematou co bautismo de mar de Virxe do Carme, que se introduciu nas augas da praia do Preguntoiro acompañada polo Salve Mariñeiro e outras cousas ten Vilaxoán, interpretadas pola Coral de Vilaxoán. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.